En 2016, aquí en Froxán, temos un incendio intencionado e a raíz dese lume comezamos a organizar voluntariado para darlle unha volta como está o monte, buscando xerar cortalumes verdes ou paisaxes cortalumes. E iso facémolo recuperando dous conceitos tradicionais, que son o da roga, unha chamada ao traballo colectivo ou comunitario, e o albaroque, que é a festa, a celebración e unha comida que se ofrece a continuación. Iso comezamos a organizar este tipo de convocatorias no ano 17, tamén o comezamos a facer en colaboración con Verde Gaia, e a vista do suceso desa iniciativa, chegamos ao ponto de propoñer por que non facer algo para facer isto a unha escala moito maior, non? Con máis voluntariado e tamén que se poida facer noutras comunidades, noutros montes. Isto acontece precisamente en 2017, no ano deses grandes lumes, sobre todo na parte sur de Galiza, e efectivamente botamos a andar a idea e en abril de 2018 convócase a primeira brigada xa oficialmente aquí en Froxán. As brigadas nacen como unha alianza entre as comunidades que están na primeira liña da deseucalitización, da restauración do bosque autóctono, digamos, imaginar un rural e uns montes cunha xestión alternativa á dos monocultivos ou da industria, e toda aquela xente comprometida con que esa transformación aconteza, non? Que son as millares de voluntarias que participan no proxecto. Bos días a todos, gracias por estar aquí compartindo este fin de semana. Bueno, os que vides de fora, pois estades o fin de semana, os que veides voluntarios, bueno, dá gusto ver así a xente participar desinteresadamente en cousas destas. Eu son o presidente da Comunidade de Montes, de aquí de Meira, e, bueno, cando Xoán se puso en contacto con nós para facer este evento, pois nos pareceu algo moi importante, e, como non, pois o acollemos con boa expectativa. Está a Comunidade de Montes de Moaña tamén por aquí, non sei se habrá algún representante, de Domallo tamén. E ora, bueno, pois o que vedes aquí é unha zona de corta que se cortou hai 4 anos, este eucaliptal todo que vedes de aquí de Varas. Esta é unha zona de manantiales, de agua potable para o pueblo. Entonces, o que vamos a facer aquí é sobre 3 hectáreas, os faremos o que poidamos, despois nós con nosos medios acabaremos. Vamos a eliminar estes brotes de eucalipto, despois vamos a plantar frondosa, carballo, castiñeiros, bueno, variado para outro tipo de monte. Isto entendemos que non é un monte productivo, sino que temos que ser unha zona de reserva e sobre todo porque hai aguas. Vamos facer grupos de 4, 5, non faláramos. 4, 5. Non sei, vamos depender os grupos de canta xente vamos ter cas motoserras. Entón, en cada grupo vai haber 2 persoas con motoserra, unha cortando, outra derramando.